Poucas cousas as diferencian das súas primas irmás. La gallega yo pienso que es mucho más fina, que tiene más almidón, entonces es un poco más gordita, tiene más panza. E mentres que os veciños asturianos teñena como emblema da súa gastronomía, en Lourenzá non se quedan atrás. Vaya nome, sí. Porque ven moita xente de fora preguntando por a fava de Lourenzá, onde as poden comprar. Unha festa que xa está moi consolidada e unha festa que contribúe pois a darlle máis protagonismo a esta leguminosa e a darlle máis proxección a nivel nacional e incluso pois internacional. Esta feira serviu hai 29 anos de trampolín para o seu estrellato. Y aquí hubo que luchar mucho para tenerlo del Consejo Denominador y todo eso, y para que se conociera la fava de Lourenzá. E hoxe todos veñen a por ela. Veño de lexos, alá do Ayuntamiento de Samos. E ve vostede pola fava? E veño a polas favas aquí. Dos 5.000 kilos que recolleu esta tempada Maruxa, 1.000 dalle saída aquí. Vende de todo tipo. Esta é a de Lourenzá, que se distingue por a etiqueta, e por un sacado, porque ten que ser así. Témola en bolsas de kilo, en bolsas de medio kilo. Logo despois, tes esta, que é a que vai a granel. É outro precio. Tamén, isto vale 12 euros e isto vale 10. E logo temos esta, que é a fresca, que lle chamamos a fresca, que esta hai que levala, metela ao congelador e sácala cando queres. En 30 minutos tela cocida. E aínda que este foi ano de mala colleita e a fava chegou máis escasa e cun mes de atraso, a calidade segue a ser insuperable. De calidade estupenda. Tedes que probala para saber a calidade. Pasade por aí e probádesla. Dimos fe, foi sacar a bandexa e voar as tapas. É rica. Moi rica, moi rica. Calidade que destacou con orgullo o mestre e historiador laurentino Manuel Román durante o seu pregón. De orgullo, de satisfacción, é un honor o ler o pregón dunha festa tan importante como é a festa da fava na miña vila natal. Unha vila que o son das gaitas convértese esta fin de semana no mellor escaparate para os 12 faveiros e faveiras da zona que producen en torno a 60.000 kilos desta legume. Vivimos muchísima gente vivimos aquí de la fava, y gracias, que sigamos viviendo. Vida nas terras de cultivo que é posible coñecer estes días con visitas en tren pola Ruta das Favas.